¿Qué tal? Bueno, imos a continuar ca República Romana antes de pasar ao Imperio. A República Romana, se nos damos conta, desde o ano 509 a.C. ata o 27 a.C. son 5 séculos, casi 500 anos, un montón de tempo no que pasaron un montonísimo de cousas, onde as cousas evolucionaron pois dunha maneira lenta, pero paso a paso os romanos foron pasando de ser Roma, simplemente aquí a orelas do Tíber, a ser todo un imperio, todo ao redor, conquistar todo ao redor do mar Mediterráneo. Todo isto que está en máis oscuro é o que as conquistas ao final da República. Despois, as que son e máis claro son as conquistas na época do Imperio. Vale. Entonces, imos a ver isto e aquí vou me enrollar bastante máis do que trae o libro porque parece importante polo menos contarvos estas cousas. Entonces, pois, que pasou aquí realmente? Bueno, pois, os romanos, ao principio, foron dominando os povos que estaban ao seu redor, dominaron os latinos, os etruscos, os samnitas, e despois foronse expandindo e conquistando todo o que era a península itálica. Cando chegaron ao sur, pois, atopáronse cos gregos da Magna Grecia, estas cidades gregas, e aquí pois tiveron lugar o que se chamaron as guerras pírricas. As guerras pírricas foi porque todas estas cidades que eran gregas pediron axuda a Pirro, que era o rei de Épiro. Pirro pois mandou o seu exército e loitou contra os romanos e derrotounos unha e outra vez. A falanxe de Épiro derrotou aos romanos, a lexión romana, cantas veces se lle puxo por diante, pero o que vía Pirro era que os derrotaba unha vez e viñan máis lexións. Os volvía a derrotar e viñan máis lexións. Volvíaos a derrotar e viñan máis lexións. E de feito, vía que os romanos eran tipos duros e correosos e que, se analizaba os cadáveres, vía que ningún morría, as feridas non estaban por trás, o sea, non morrían escapando, estaban por diante, morrían loitando. Entonces, Pirro, despois de derrotar aos romanos un montón de veces, dixo que non hai nada que facer porque derrotos e veñen outros, e acabou marchándose. E por eso se chama agora unha victoria pírrica cando tú ganas, pero ao final ganas como se non gañaras nada. É unha victoria un pouco absurda destas que hai, é unha victoria pírrica. Pirro, gañando todas as batallas, acabou perdendo a guerra. Por eso se chama unha victoria pírrica. Todas esas victorias que tuvo porque non lle serviron realmente para nada. Vale, pois isto, despois das guerras pírricas, pois os romanos andaban por aquí e tiñan que conquistar Sicilia e en Sicilia estaban outros tipos que eran os cartaxineses. Os cartaxineses, pois, eran de Cartago. Cartago era unha antigua colonia de unha zona de aquí de Tiro, dos fenicios. Os fenicios, pois, dominaran, fundaran factorías por todo o Mediterráneo, en competencia cos gregos, eran grandes comerciantes, e unha delas era Cartago, a máis importante. Cando Tiro foi conquistado por Alexandre Magno, pois a Cartago, que era unha colonia, pasou a ser a cidade principal dos fenicios e, máis que fenicios, chamábanse xa cartaxineses, ou tamén púnicos, de aí ven o de as guerras púnicas, das que falaremos. Entonces, os cartaxineses estaban por aquí tamén por Sicilia, e andaban por aquí e os romanos xa tiñan conquistado pois toda esta zona. E aquí pois chocaron cos cartaxineses e loitaron contra Amílcar Barca, que era o xeneral cartaxinés que estaba aquí en Sicilia, pero os cartaxineses eran os amos do mar, navegaban moi ben, tiñan pois moi bons barcos, eran unhos virguerías de navegantes, e os romanos non tiñan nin idea de navegar, pero os romanos eran tipos moi duros, moi listos, que aprendían rapidamente, e unha vez capturaron un barco cartaxinés, copiárono, empezaron a fabricar barcos, empezaron a lanzarse a navegar e acabaron derrotando os cartaxineses.
e derrotáronos de maneira que lles fixeron pois non solamente ceder Sicilia, sino Córsega e Sardeña. E, aparte deso, pois pagarlles unha pasta gansa en ouro aos romanos. E para pagar toda esa pasta gansa, o xeneral cartaxinés Amílcar Barca, pois a única maneira de sacala, de conseguila, que viu foi virse a donde eles tiñan factorías, que eran en Hispania, e veuse aquí co seu fillo Aníbal. E con Aníbal e con seus xenros, Asdrúbal e todo isto, pois dedicouse a conquistar a zona de a conquistar todo isto de aquí da Península Ibérica para sacar rendimentos. Fundaron o xenro de Amílcar Barca, que se chamaba Asdrúbal, que o sucedeu a él no mando cando morreu, fundou Cartago Nova, que era a actual Cartaxena. E, bueno, pois aquí estuveron loitando contra os povos originarios da Península Ibérica, de Hispania, e conquistando todo isto. E os cartaxineses pois acabaron dominando pois todo o norte de África e toda esta zona. E os romanos pois xa dominaban toda a Península Itálica, as illas, e isto era como estaban máis ou menos cando empezou a Segunda Guerra Púnica, porque a primeira, a de Amílcar Barca contra os romanos, fora a Primeira Guerra Púnica. Vale, entonces, pois, temos aquí a Aníbal en Hispania, que era o que mandaba aquí, o que dirixía o cotarro cartaxinés, e resulta que Aníbal, seu pai, fixeralle xurar odio eterno aos romanos. Vale, pois con ese odio eterno, pois, aínda así, pois firmaron un pacto onde os romanos dixenlles, vale, vos aquí en Hispania conquistade todo o que vos apetezca por aí, pero non pasedes máis arriba do Ebro. O Ebro é o voso límite, de aquí para arriba, cuidadín, porque temos aí problemas. E, ademais, cidades que son aliadas nosas como Sagunto, nin lles toquedes. Vale, Aníbal, pois, non lles fixo nin caso. Aníbal colleu e atacou Sagunto, destruíuna, cruzou o Ebro, tiña un gran exército que formara con mercenarios de Numidia, de Mauritania, de Hispania, con elefantes, e lanzouse sobre Italia. Os italianos, pois os romanos pensaban que iba a entrar por onde debería entrar, que era por aquí, pola zona da costa, que é por onde se pode entrar ben, e esperábano por aquí. Pero Aníbal non foise por arriba, cruzou os Alpes en inverno, cos elefantes, en medio de grandes nevaradas, unha epopeya, cruza os Alpes e preséntase en Italia. E empeza a derrotar aos romanos nas batallas de Tresino, de Trebia, los lagos de Trasimeno e na batalla de Cannas. Por aquí anduvo 10 anos, por toda Italia, pero non se decidiu a conquistar Roma, porque tiña un problema de que non lle chegaban os suministros e non se atrevía a lanzarse a conquista da capital. Parecía moi complicada e esperaba novos suministros de Hispania, onde estaban os seus irmáns. E os romanos, que eran tipos moi listos tamén, decidiron que non iban a atacar directamente para ser derrotados outra vez a Aníbal, aquí en Italia, e que iban a atacalo nas súas bases de aprovisionamento, en Hispania. Entonces mandaron ao seu xeneral Escipión cas lexións, desembarcou en Ampurias e empezou a darlle escaña por aquí aos cartaxineses, a derrotalos por aquí, por Hispania. E seguiu-nos derrotando e, ademais, presentouse co seu exército ás portas de Cartago. Cando estaba aquí cerca de Cartago, Aníbal non tuvo máis remedio que ir a defender a súa cidade. Entonces colleu o seu exército, embarcou no veus a África e foi derrotado aquí na batalla de Zama no 202 a.C. E iso foi o final da Segunda Guerra Púnica. A partir dese momento, todo ese territorio que estaba en verde pasou a estar en laranxa porque pasou a ser territorio romano. E Cartago quedou reducido ao que era a cidade de Cartago, que despois ainda houve unha terceira guerra púnica, porque moitos romanos non estaban de acordo en que Cartago seguira existindo, buscaron un pretexto e declararonlle a guerra para destruir totalmente a cidade, por si acaso levantaba outra vez cabeza. E esas foron as guerras púnicas. Despois deso, pois Roma centrouse na conquista de Grecia e do Mediterráneo oriental, desta zona. Vale, todos estes povos pois sometíanse á autoridade dos romanos e os que se aceptaban voluntariamente o dominio romano pois non lles pasaba nada, senón que eran asimilados polos romanos, e os que se resistían pois eran destruíanse as cidades, os habitantes vendíanse como esclavos
Bueno, aí creábanse novas cidades con cidadáns romanos que moitas veces eran antigos lexionarios os que se lles daban esas terras, e se fundábanse colonias. O imperio dividiuse en provincias, nomeáronse gobernadores que recaudaban os impostos que tiñan que pagar a xente desas provincias, e todo eso ia a Roma. Todo eso trouxo moitas consecuencias para Roma. Por un lado, unha gran riqueza. Dominaban todas estas terras, todo era deles. Os produtos que destas zonas pues iban a Roma, porque en forma de impostos. Iban trigo, aceite, viño, de todo. O que se capturaba nas batallas era botín de guerra que se repartían os romanos. Os escravos tamén se vendían en Roma e pasaban a estar ao servicio de Roma. Había grandes impostos de todo este territorio que se pagaban a Roma. E todo isto fixo que, era un imperio enorme, e o Senado non daba controlado este imperio. Todas estas estructuras políticas que vimos no capítulo anterior, que gobernaban a República Romana, o Senado, os cónsules, etc., estaban pensados para gobernar unha pequena cidade, pero non para gobernar un gran imperio. Os gobernadores estaban moi lonxe, non nos controlaba o Senado, non nos podía controlar, dedicábanse á corrupción, aparte, moita xente, sobre todo os grandes propietarios de Roma, os patricios, e toda esta xente facíanse cada vez con máis riquezas porque eran eles os que iban aos mandos dos exércitos e os que eran os gobernadores das provincias e todo isto, mentras que o pobo sufría máis porque ademais iban de soldados, e de soldados tiñan que pasar moito tempo fora da casa e non daban atendido ás súas terras, co cual se arruinaban e tiñan que vendelas e todo acababa en mans dos grandes propietarios. E iso deu lugar a moitas revoltas populares, a moitos enfrentamentos internos, a moitas rebelións e deu lugar a guerras civís entre o partido dos populares, que era o que defendía o pobo, e o partido dos optimates, que defendía a xente máis rica. E tamén houbo rebelión de escravos, como por exemplo a famosa de Espartaco. Espartaco era un esclavo, era un gladiador que loitaba no anfiteatro, nas loitas de gladiadores, que xa veremos máis adiante. Espartaco rebelouse, mataron a seus amos e foron liberando escravos e formaron un gran exército de escravos que se viñeron hacia o sur dominaban o sur de Italia e de feito querían pasarse a África para escapar, pero foron derrotados por as lexións que se mandaron dirixidas por Craso que os derrotaron. En esta situación, empezou a haber enfrontamentos, guerras civís, como decíamos, e houve algún momento en que determinadas persoas se fixeron co poder absoluto, adoptaron o título de dictadores, como por exemplo Sila. Sila, era un home que fora cónsul e que derrotou a Mario e que se proclamou dictador por un tempo indefinido, que era algo que iba en contra das leis de Roma. Pero empezaron a pasar esas cosas. E despois empezaron a formar triunviratos. Triunviratos, despois de Sila, eran grupos de 3 homes que se repartían o poder. O primeiro triunvirato estuvo formado por Xulio César, por Pompeyo e por Craso. Craso morreu intentando conquistar aquí na guerra cos partos por esta zona, e Pompeyo e Xulio César repartíronse un pouco o goberno do imperio. Xulio César era un tipo moi listo, un gran militar que conquistou as Galias e además escribiu esa historia, a conquista da guerra das Galias, é o que aparece en Asteris, e foi conquistando todo ese territorio e quixose facer con todo o poder, e de feito derrotou militarmente o seu outro contrincante, que era a Pompeyo, e chegou a facerse con todo o poder en Roma. Pero vían os romanos, os partidarios da República, como que quería proclamarse rei, o sea, mandar el solo indefinidamente, e a César un día no Senado houve unha conspiración e un grupo de conxurados acoitelárono. Chegaron a onde el e empezaron a clavarlle coitelos, e onde eles incluso era o seu fillo adoptivo que se chamaba Bruto, e de aí ven que a palabra bruto se utilice hoxe en día para o significado que ten. Incluso din que César lle dixo: Bruto, tamén tú, fillo meu. E César morreu.
E despois da morte de César, pois, dentro da República, volverse a formar un triunvirato onde se repartiron o poder o sobrinho neto de Xulio César, que era Octavio, Marco Antonio, que era un colaborador de César, e Lépido. A Lépido apartaron rápido, e Octavio e Marco Antonio repartíronse un pouco o control do imperio. Octavio, pois, a zona occidental, e Marco Antonio a parte oriental. E aquí veuse para Alexandría, para Exipto, que ainda non era conquista romana, aínda que xa estuviera César, que se enrollara, tuvera un fillo con Cleopatra, que era a faraona, e Marco Antonio enrollouse tamén el con Cleopatra. E entraron en guerra a parte occidental que a parte oriental, o sea, Marco Antonio contra Octavio. Octavio derrotou a Marco Antonio na batalla de Actium e a partir de aí considerase que xa empeza a época do imperio. Octavio era un tipo moi listo. Él mantuvo a apariencia de que seguía a República Romana, mantuvo as institucións, él decía que todo seguía sendo a República, pero mandaba él. E, de feito, o Senado e os cónsules e todos obedecían o que él facía. E o Senado deulle o título no ano 27 a.C. de Augusto, por eso se lle coñece co nome de Octavio, ou como Augusto, que significa, según vos pon aí o libro, o elexido dos deuses. E aí, nese ano 27 a.C., pois empeza unha época que consideramos o imperio. E Augusto como o primeiro emperador romano.